O programa do Bloque Nacionalista Galego non se fai con ese obxectivo de ocupar o poder. Se fai co obxectivo de que a cidadanía teña claramente o que nós pensamos que vai a transformar esta cidade. Nós queremos gobernar en esta cidade e eu quero ser alcalde desta cidade non para facer aquelas cousas que vendan máis, sino para facer, sin lugar a dúbidas, o que Vigo precisa. E por eso decimos no noso lema de que en Vigo hai futuro. E estamos convencidos de que esta cidade, a cidade máis importante de Galiza, ten futuro. En definitiva, son 13 medidas, son 13 sementes. Son 13 sementes que estamos convencidos de que coa traballo e co esforzo de todos os vigueses e viguesas, co noso compromiso, coa nosa transparencia e coa nosa honradez, estas 13 sementes, se eu son alcalde de Vigo e o BNG, os homes e mulleres do BNG, conseguimos a gran maioría que queremos en un goberno municipal, estamos convencidos de que estas 13 sementes se convertirán en un futuro, en un gran xardín esplendoroso que é o que queremos constituir en esta cidade que de todos e de todos os vigueses e viguesas. Siente diferente, siente inteligente, siente intermitente, siente